Boa tarde a todos. Vamos a comenzar o pleno extraordinario pedido a petición dos deputados do Partido Popular co seguinte orden do día. Primeiro punto. Proposta de acordo plenario de ratificación da eficacia da encomenda de xestión á entidade mercantil Suplusa aprobada polo Pleno da Diputación Provincial de Lugo con data 26 de 2010 e da declaración da continuidade da sociedade como medio propio e servicio técnico da institución provincial para a prestación de servicios sociais. 6 minutos o voceiro do Partido Popular. Moi boa tarde a todos. Empezando, dando lectura ao informe do secretario sobre a petición do pleno extraordinario polo noso grupo, que no seu apartado final conclúe que esta petición presentada polo Grupo Provincial Popular cumpre todos os requisitos exixidos pola legislación vixente que regula o funcionamento dos órganos colexiados das entidades estatais, segundo a data de presentación, os prazos para a súa convocatoria e remitíanos ao día de hoxe. Moi brevemente, intentando explicarnos ca maior claridade posible, contextualizamos ao punto de chegada ao día de hoxe, arrancando dende o Consello de Administración da Sociedade Provincial Lucense que se celebrou a principios de ano no Concello de Castroverde, unha vez que a residencia contaba con todos os permisos para a súa apertura. Alí asistimos todos os membros do Consello a un compromiso explícito do propio presidente da Deputación Provincial de Lugo, que é tamén membro do Consello de Administración, en donde levaría a ordenanza para regular o precio público por praza ao pleno do mes de febreiro, non descartando incluso, se o equipo técnico o tiña listo, poder aprobalo nun pleno extraordinario. Iso non o está dicindo a deputada do Partido Popular, consta en acta do Consello, sendo aprobada por todos. Parecía que remataba un proxecto ou que poñamos un punto en seguido, sendo un proxecto esperado á apertura das residencias, toda vez que, por exemplo, a que estou a citar xa fora fruto dunha inauguración en plena época electoral no ano 15. E tamén se abría unha esperanza ás persoas que foran seleccionadas previa a publicación do proceso correspondente no Boletín Oficial na provincia e que foran, ademais, informadas por carta do presidente da Sociedade Provincial Lucense, co visto e prace do Consello de Administración, en donde se lle indicaba que tan pronto tiveran os permisos se poñerían en contacto, máis ou menos, non recordo a literalidade da carta. A partir de aí, o presidente da Deputación, e según consta na documentación, na prolixa documentación que se nos achegou para o pleno de hoxe, encarga un informe ao Servicio, a Secretaría Xeral desta institución, informe que se emite o 20 de febreiro, aínda que este grupo tivo coñecemento pasados varios días de todo iso. Que pedimos hoxe aquí? Que, ao fin e ao cabo, é o máis importante. A raíz dese informe, nun acordo da Xunta de Goberno, retíraselle a condición a Suplusa por ese órgano, por a Xunta de Goberno. Creo recordar que non co apoio de todos os seus membros, da condición, dicindo que perdeu a condición de medio propio, os concellos asinan uns protocolos de colaboración e intentouse aprobar tamén en pleno, como ben recordaredes, e todo parece indicar que, facendo un fraccionamento dese proxecto, se aprobaron na Xunta de Goberno da mañá de hoxe, isto último sin confirmar, como ben saben ustedes, este grupo non forma parte da Xunta de Goberno e tampouco tuvo acceso á documentación. Esta é a situación. Realmente, a encomenda de xestión do ano 2010 foi aprobada por unanimidade de toda a corporación, os 25 deputados, e tamén hai que decir que non nos consta, ata ese informe do 20 de febreiro, ningunha dúda da súa legalidade por ningún dos organismos ou persoas encargadas da fiscalización da súa execución. Poño isto, ademais, en destacado, toda vez que foi un proxecto que permiteu o investimento de 12 millóns de euros na provincia. Todo parecía indicar que o problema viña a raíz da apertura da residencia de Castroverde. Pero, en todo caso, e concretando que é o importante, a petición do noso pleno, se desa decisión do ano 2010
Se adoptou sen seguir o procedemento axeitado e o que podría conlevar unha nulidade ou se fose antixurídica, o que hoxe sabemos todos é que, en principio, non foi recurrida nin tampouco foi anulada esa encomenda de xestión polo órgano competente. Polo menos este grupo non ten constancia. É dicir, e reproducindo o propio informe de intervención, trátase dunha encomenda válida e eficaz. Informe que tamén consta en poder deste grupo. Por todo iso, e sabendo que, de ser así, esta institución ten varios mecanismos, pois, dende a declaración de nulidade previa revisión de oficio cun acordo do Pleno da Deputación, modificar o modelo de xestión e iniciar o procedemento do artículo 7 e 86 da Lei de Bases, que tamén tanto citan nos informes, e que melloramos a nosa proposta incluindo no apartado segundo, dado que enmendamos unha vez recibido todos os informes, ou incluso a revocación desa encomenda polo órgano competente. Ningunha desas tres opcións ocorreu. Estamos, pois, ante un órgano eficaz, que é o que vimos a pedir hoxe aquí. A eficacia da encomenda de xestión é, por conseguinte, o non bloqueo da apertura das residencias que queiran facer valer o convenio que asinaron no seu momento. Hai outros concellos que decidiron apartarse dese modelo de xestión. Hai outros concellos que non tiñan ningún modelo de xestión iniciado, ningún convenio asinado e acaban de negociar Ribadeo, que creo entender que non se aprobou nesta Xunta de Goberno, pero si Fonsagrada, e deciden apostar por ese modelo de xestión. Supoño que co procedemento tamén legalmente establecido, pero aí, evidentemente, vamos a respetar a autonomía local e, por conseguinte, teremos a obligación de explicarlle aos veciños e veciñas cal é a diferencia entre o convenio que se asinou no ano 11 e cal é entendemos, empeoramentos que se produce no convenio que se pretende asinar neste ano 18. Pero, en todo caso, e unha vez máis, porque non é a primeira que este grupo se ve na obriga de defender, hoxe defendeo aquí, se tuveramos que defendelo xudicialmente tamén o faríamos, de feito xo fixemos cando tivemos que pelexar, permítame o termo, porque realmente foi bastante desagradable, a modificación estatutaria para permitir a inscrición de Suplusa no rexistro de entidades prestadoras de servicios sociais. Este grupo votou a favor da encomenda do ano 10, que contaba no seu momento cos informes favorables. É probable que incluso algúns dos funcionarios continúen hoxe nesta casa, ou a maioría. Este grupo votou a favor da maioría dos acordos do Consello de Administración cando se licitaron, se fosen aprobados nese órgano, a contratación de determinados procesos ao longo destes últimos 8 anos. Este grupo manifestou apoio ás persoas que foron seleccionadas para traballar nas futuras residencias da Deputación. Este grupo, que non ten a maioría absoluta, evidentemente somos 12 de 25, volve a defender un proxecto que se iniciou no ano 10, que inicialmente fixo público que entendíamos que tiña que ser mellorado, entendíamos que tiña que ser melloradas algunhas cousas, e agora nos informes que nos fan chegar, pois queda bastante claro, pero, novamente, por coherencia, por responsabilidade e por unha vez máis, intentar que esta institución se deixe de utilizar para os enfados internos do Partido Socialista, defendemos a eficacia deste acordo. 6 minutos, o vocero do BNG. Moi boas tardes a todas e a todos. Volver outra vez a un pleno deste tipo a nós fai-nos lembrar outros momentos que se viviron plenos así hai xa uns meses, no principio da legislatura, que creaban este tipo de expectación e que nunca se sabían o que iba a pasar. Cada pleno que empezaba nunca se sabía como iba a rematar. En principio, a nós non nos causa ningún tipo de satisfacción ver isto e, sobre todo, causanos o maior rexeitamento que poidamos expresar a imaxen que, unha vez máis, volvemos a lanzar á cidadanía. Se algúns estábamos convencidos de que estas institucións
deberan ter os días contados vendo este tipo de espectáculos que se están a dar últimamente, que témome que se van a dar nas próximas semanas ou meses, non fan máis que confirmar a nosa opinión que as diputacións deberan estar xa extinguidas hai moitos anos e a ser posible de forma que non se puidera volver a resucitar xa máis, non? Porque, insisto, a imaxe que lanzamos á ciudadanía deixa moito que desexar e a desconfianza que iso infunde na sociedade sobre as institucións vai ser malo de arranxar. Ben, todo este problema nace de un informe, como acaba de dicir a portavoz do Partido Popular, que se pediu ao secretario da Diputación hai unhas semanas. Nós queremos tamén aclarar, porque houve así un poquinho de confusión posiblemente ao respecto, que dende o primeiro momento, desde que tuvemos ocasión de ler e reler o informe, non só nós, según os asesores cos que podemos contar, pois sempre dixemos que compartíamos a gran maioría do que no informe poñía. E máis, viña a ratificar a opinión que desde o BNG sempre se tivo, neste caso, sobre o que era a Suplusa, que era un ente que podía ser moi útil, que podía valer para facer un moi bon traballo na provincia, pero que necesitaba unha total e absoluta remodelación. Pero é que máis, cando firmamos ou negociamos e logo asinamos os acordos que co Partido Socialista para a moción de censura e o Goberno, que despois durou somente 8 meses, creo lembrar, pero, bueno, en principio, que formamos, un dos puntos, creo recordar o punto terceiro, ou o terceiro, creo lembrar que era, puñía claramente que un do que habría que facer era unha reformulación da entidade Suplusa, tanto na súa finalidade como no seu funcionamento. Todo isto que está a acontecer, o informe do secretario así o confirmaba, así o viña a dicir, confirmaba que estábamos acertados que necesitábase un cambio radical no que é o funcionamento de Suplusa. Tamén queremos aclarar, eu fun como membro, como representante do BNG no Consello de Administración de Suplusa, dos que votei a favor de pedir un contrainforme, tamén queremos aclarar que para nós ese contrainforme vai ter un valor importante, por suposto, non faltaría máis, por eso votei a favor neste caso, que estou eu somente, pero tamén temos que dicir que gustenos ou nos guste, parecenos mellor ou peor, o informe legalmente válido é o que emite os secretarios, os servicios técnicos das entidades correspondentes. E iso non ten discusión posible. É certo que un alcalde, un presidente da Diputación, que non considera oportuno, podemos ou poden pedir informes externos como axuda, como instrumento, por así decirlo, pero, lóxicamente, o que vale son os informes dos servicios da institución correspondente, en todo caso, se non gustan, hai que recurrilos. E haberá que ir ás institucións que o poidan tumbar, por dicir de unha forma coloquial que se entenda ben. O que sí tamén non nos parece nada normal é que ese informe se pedira agora, porque iso tiña que estar feito moitísimo antes, ao principio da legislatura, para ser ben, non? Para que dera tempo a facer o que no propio informe di, e poder facer os cambios que corresponderan, que habría que facer na propia entidade, e convertila nese ente útil para a provincia, non só para a Diputación, senón que podía serlo tamén para o conxunto de concellos da provincia. Iso que había que facer no seu momento. E, por certo, non é porque dende o BNG non se dixera que había que facelo xa desde un inicio, non? Non se fixo, e fixos agora. Nós pensamos que por intereses estrictamente políticos. Bien, dito eso, tamén hai que dicir que non podemos compartir pois a estrategia que neste momento se está a seguir desde o Partido Popular. Sen algo deixa claro, e compartimos plenamente este informe que fixo o secretario, é que non é posible que na Diputación exista un poder paralelo ao que é a propia Diputación. Iso é unha auténtica aberración. Dixémolo cando cambiaron cos votos do Partido Popular os estatutos de Suplusa, se decidiu que o presidente de Suplusa fora unha persoa distinta do presidente de Diputación, xo advertimos naquel momento, que se estaba a crear un poder paralelo que era, cando menos, moi perigoso. Agora estamos vendo as consecuencias dese contrapoder que se intenta conseguir nesta institución e que nos parece completamente pernicioso e perxudical para o conxunto da provincia. É unha barbaridade. É unha barbaridade que un ente dependente da Diputación se negue, se é o caso,
que non o sei, pero polas acusacións que se ven entre informes, así se di, que se pase información. Eso non pode ser. Non pode ser. Se a Diputación, como ente principal ou como quen ten que controlar o funcionamento da institución, di algo, hai que cumprilo. E se non gusta, ir aos organismos ou aos xulgados ou onde seña que correspondan. Pero non se pode negar información desde Sublusa, desde Urbanismo, desde Cultura ou de calquer outro departamento da Diputación. Non se pode denegar nin desobedecer unha instrucción que se di dentro da Diputación. E isto que están pedindo aquí dentro do Partido Popular sería afondar nese contrapoder á propia Diputación, que nos parece que, insisto, que é unha auténtica aberración e non ten ningún tipo de xustificación. Digan ustedes o que queiran ou adornen como queiran. Non ten xustificación que dentro da Diputación existan dous poderes paralelos. Non pode ser. E a maioría de ustedes, ou moitos de ustedes son alcaldes, e díganme que lles parecería a vostedes que dentro do seu concello existira outro poder paralelo ao propio alcalde. A ver que xustificación tiría eso. Como se pode explicar iso á cidadanía? Como se pode facer? É completamente imposible. Completamente imposible. E digo tamén, porque non só lles vou botar en cara a vostedes, que desde o goberno tampouco se fixeron as cousas ben. Porque, como dicía antes, había que facelo de principio e agora faise neste momento, ou pides ese informe ou tomas esas medidas simplemente para xustificar outra serie de cambios, neste caso no que é a xestión das residencias, para xustificalo ou leválo a cabo. Non precisamente porque agora lles estorbe Suplusa. Se agora decidiron cargarse a Suplusa, hai que dicirlo con todas as letras, é porque agora non se puido controlar. Porque mentes que o señor Besteiro, neste caso, durante 8 anos, fixo que lle petou con Suplusa, o que lle deu a santísima gana sin darlle explicacións nin aos seus diputados, entón non houve ningún problema. En canto eso non se puido facer, é cando Suplusa estorba, é cando Suplusa hai que eliminala, por así decirlo. En resumen, insisto, Suplusa pode ser, Suplusa ou chamémoslle como que iremos, pode ser unha ferramenta moi útil para a Diputación e para a provincia, sempre que se fagan os cambios que hai que facer, moitos deles contemplados no informe que fixo o señor secretario. Remato xa dicindo que aquí discutimos, falamos, pero ninguén se acorda de quen sale pagando o pato en todo isto, que son as compañeiras que foron seleccionadas no ano 2015, que ninguén recorriu o proceso de selección e que levan xa casi 3 anos esperando que sean chamadas. Aquí estamos, ou están, políticos profesionais que cobran todos máis de 50.000 euros ao ano, moitos funcionarios facendo informes que cobran algúns deles máis desas cantidades. Vai pasar todo este follón e van seguir cobrando o mismo. E van seguir entendo ese traballo. Pero por contra temos aquí compañeiras, algunhas delas aí arriba, que non son ni mileuristas, ni non serían aínda que chegaran a traballar, e con todo este tinglado, con todo este tema, ao final son as que van quedar sin traballo e as que van pagar as consecuencias das incompetencias e os egoísmos que estamos a ter neste salón plenario, nesta institución. 6 minutos o voceiro do Goberno. Moi bons días, moitas gracias, señor presidente, boas tardes a todos e a todas. Seguimos debatindo sobre unha mentira que é coñecida e que é recoñecida, pero que é o único estandarte que sirve de soporte da estrategia do Partido Popular para seguir tratando de entorpecer e de enredar a apertura das residencias da terceira idade, e con argumentos, a verdade, é que bastante contraditorios respecto á autonomía local, pero onde nos interesa respetar a autonomía local. Onde non nos interesa respetar a autonomía local, danos igual o que digan os concellos, o que digan os plenos dos concellos, aunque sea sin votos en contra e demais. Simplemente non lles interese. Un rigor de criterio, a verdade é que aplastante, señores do Partido Popular. É dicir, para estes casos, porque o dixo antes, non me equivoco, respetemos a autonomía local. Para os outros non, que non nos interesa. Porque lles interesa outra cousa, e os seus intereses, en realidade, tampouco están anclados nas residencias da terceira idade da provincia de Lugo, para nada. E para eso utilizan os argumentos que consideran estran dos diferentes informes cos que conta esta proposta que presentan vostedes á aprobación do Pleno. O que lles convén, evidentemente, obvian o que non lles convén.
Hai para esta proposta diferentes informes da intervención, do Servicio de Contratación, da Asesoría Xurídica, da propia área ou Servizo de Benestar e da Secretaría da Deputación. Informes que son emitidos, evidentemente, por funcionarios que ostentan esa responsabilidade, pero os informes son de un órgano administrativo tamén da Deputación de Lugo. E son os que valen, os que emiten os funcionarios, que nos pode gustar máis o que din ou menos, podemos estar máis ou menos de acordo, pode incluso haber que nos discuta, pero son os que valen, sin outro calificativo. E hai informes que din claramente que este acordo que vostedes pretenden aprobar non cabe senón advertir da manifesta ilegalidade dos acordos que se pretenden adoptar, sinalando que así constará na acta da sesión. Evidentemente, ante un informe deste calado emitido por quen ten a potestade e a capacidade para emitilo, non cabería debatir moitísimo máis, pero como interesa reiterarse na mentira, pois seguen debatindo e siguen pretendendo que se aprobe algo sostido nunha mentira. A Xunta de Goberno non lle retirou a encomenda de xestión a Suplusa. Eso sábeno vostedes. Di agora que non porque, bueno, sería negarlo evidente. E máis, a Xunta de Goberno non decidiu que Suplusa perdese a condición de medio propio da Deputación de Lugo. Declarou a perda da condición por as actuacións ou como derivación das actuacións que levou a cabo a Sociedade Urbanística Provincial de Lugo, Suplusa, que foron moi claras e que son indiscutibles, incluso algunhas recoñecidas en sede xudicial. Negouse a prestar unha encomenda de xestión a de catamaráns que lle fixo a Diputación Provincial de Lugo. Ese é un dos supostos para a perda da condición de medio propio, porque o medio propio debe executar as ordes da entidade que o tutela. Negouse, é verdade. Ninguén, por unha razón ou outra, pero non o pode discutir ninguén. Non fixo entrega das liquidacións dos bens resultantes, dos bens sustantivos da encomenda de xestión. Co cal, está incumplindo coa encomenda de xestión e coas súas obrigas coa entidade matriz, por unha razón ou por outra. Pero ese é o feito obxectivo. Non hai entrega dos resultados da encomenda de xestión. E máis, supoño que saberán vostedes que ten pendientes de cobrar das liquidacións do ano 16 e 17 pola detección de diferentes incumplimentos da encomenda e da súa relación como medio propio dependente da Deputación Provincial de Lugo. O que fixo a Xunta de Goberno foi tomar en consideración, facer esa declaración e advertir de que non se lle pode encomendar nada máis a Suplusa mentras non recupere a condición de medio propio, que vostedes queren recuperar non polo cumprimento da sociedade respecto á Diputación, senón por unha declaración en este pleno. E non o perdeu por unha declaración deste pleno nin da Xunta de Goberno, nin o pode recuperar así, si na súa Constitución. Na súa Constitución, a entidade que a constituye, que a crea, debe declaralo medio propio, e así debe recollerse nos seus estatutos ou nos seus documentos fundacionais. Pero Suplusa leva moitos anos constituída. E a súa actitude é a que conleva esta perda da condición de medio propio. Polo tanto, o que propoñen vostedes é un absurdo. É un absurdo, porque mentras non cumple estrictamente a legalidade e as obrigas que ten coa Diputación Provincial de Lugo, por moito que declare este pleno, por moito que declare calquera órgano, non pode recuperar a condición de medio propio. E non estamos discutindo se é quen de retirarlle a encomenda a Xunta de Goberno ou o Pleno, porque ninguén lle retirou a encomenda. É máis,
Pídeselle a Suplusa que remate a execución da encomenda. Que remate a execución da encomenda que ten iniciada en ese acordo da Xunta de Goberno que supoño que leería na súa totalidade. E que se acomode o cumplimento para poder recuperar a condición de medio propio. A partir dese escenario, que ven precedido de un escenario do que xa falamos o outro día, no que se entendía, e así se recolle tamén en informes, que o alcance da encomenda de xestión do ano 2010 era relativo á construcción dos edificios e para eso existía o financiamento e o crédito de 12 millóns de euros. En este escenario, para abrir as residencias hai que buscar solucións. E a solución pasa por definir claramente onde reside a competencia. Hai que pensar que desde o ano 2010 hasta o ano 2018 houve importantes modificacións legislativas. A Diputación non lexisla, lexislan en Madrid e lexislan en Santiago, no Congreso, no Senado, nas Cortes e tamén no Parlamento. E a competencia para a prestación de servicios sociais comunitarios é dos concellos. Co cal, tampouco lles vale o discurso de que se pretende aprobar a posta en marcha de un servicio nun órgano que non é o Pleno. O servicio poñen en marcha os concellos. Poñen en marcha os concellos. Concellos que no ano 2011, na súa relación normal interadministrativa entre Concello e Diputación, asinan uns convenios coa Diputación. Non é que a Diputación asume uns compromisos e os manda a executar ao medio propio. E hoxe a Diputación non recibe resultado do medio propio. Pero iso non impide nada. A propia Xunta de Galicia, que vostedes o terán que explicarle algún día, que alí a gobernan, no ano 2011, o 15 de abril de 2011, porque daquela, como sabían o que iban a contestar, o fixeron rapidísimo, a principios finales de marzo e principios de abril solicítase a inscripción de Suplusa nos RUEPs, que é o seu cabalo de batalla, de que agora Suplusa pode facer o que queira. Remato agora mesmo, entón deixo para o segundo turno, porque é unha cuestión que convén ter en conta e analizar polo miúdo, porque quizás sobre ela circule ou pivote toda incoherencia coñecida do Partido Popular. 3 minutos o voceiro do Partido Popular. Moi ben, moi brevemente o voceiro do BNG recordarlle que Besteiro fixo en Suplusa na Diputación única exclusivamente o que ustedes lle deixaron, porque desgraciadamente foron absolutamente cómplices dos seus errores, non? E centrándome especialmente no voceiro do Partido Socialista, reproducindo a acta en donde declaran a perda de condición de medio propio de Suplusa e declaran precisamente como vostede di po que lles molestaba, que era a xestión para a inminente apertura, neste caso, da residencia de Castro Verde. É curioso, e non o digo eu, dio o secretario da Sociedade, sorprende, al menos a efectos dialécticos, que se declare aquella pérdida para la gestión de los centros anunciados con fundamento en unos incumplimientos, cuando Suplusa aún no ha empezado con la gestión de dichos centros. Punto número 1. Tamén sorprende que se lle retire para unhas cousas e para outras non, porque a pérdida de condición ou é ou non é. E aí sí que hai multitude de xurisprudencia que o dice con bastante claridade. Pero tamén é moi importante, referíndome ao mesmo informe, en donde aclara que con carácter previo ao pronunciamento sobre a declaración de pérdida de condición de medio propio personificado, debe tramitarse e instruirse o pertinente expediente no que se intenta acreditar aquel incumplimiento e darlle audiencia, neste caso, á entidade provincial, porque estamos, parece que en vez de evolucionar no dereito á defensa das institucións e das persoas, parece que nos retrotraemos á época da dictadura. Isto non é un problema xurídico, isto é un problema político. A Deputación Provincial de Lugo nombra os membros do Consello. O presidente de Suplusa votou a favor o Partido Popular e o Partido Socialista. Vostedes puxéronse de acordo en multitud de ocasións ao largo desta legislatura. Simplemente, se agora
se agora non poden chegar a un acordo, o que non poden facer é pretender enmarañar xurídicamente o que é unha decisión política. E se vostedes queren romper o modelo, e vostedes, en vez de apertura a través da xestión de Suplusa, que o propio informe, indudablemente, o que citaremos moitas veces, do 20 de febreiro, di claramente non existe dúbida da posibilidade de xestión directa por Suplusa, pero sempre en cumprimento dos términos do artigo 86. Por iso, como lle decía, en aras a mellorar a nosa proposta, incluímolo emendando na última parte do noso punto 2. É indiscutible que Suplusa pode xestionar as residencias, pero non porque o diga o Partido Popular, é que o dixeron ustedes. É que o convenio para a construción e a xestión das residencias puxo en marcha un goberno socialista. É que o convenio cos concellos asinou no Besteiro cos alcaldes correspondentes. É que as persoas que se convocaron para un proceso de selección, unha convocatoria masiva, a convocatoria viña asinada polo señor Besteiro. O Partido Popular non lle ten ningunha responsabilidade nesta sin razón. É certo que se o goberno quere, como en outras ocasións quixo, chegar a un entendemento e facer unha proposta de consenso, o grupo que representamos somos o único que lle podemos dar a garantía de que ese acordo salga adiante. Porque ustedes, non sei se son 11, se son 10, se son 13, empezou, evidentemente, cando fixeron a moción de censura eran 13, ao pouco tempo foron 11, agora parece que outro tempo foron 10, volveron a ser 11 e agora non sei cantos son. Pero, en todo caso, se se suman os 12 e se fai unha proposta pensando realmente no ben da provincia, esa proposta xa adiante. Claro, se vostede din, a ver agora como podemos fastidiar os de Castroverde, e que non se abra residencia. Encargo un informe que, mire usted que durante 8 anos non houve tempo para analizar a legalidade da encomenda. Vai rematando. Tramítano. Teñen a súa disposición varios días, o presidente vai aos consellos de administracións ocultoi, ca gravedade que a min me parece, porque indudablemente seguimos tomando decisións sin ter coñecemento dese informe, despois fan todo o que está dicindo, primeiro que anulaban a comenda de xestión, agora, gustoume o seu tono, En todo caso, como mínimo, parece que ten un pouco de respeto por todo o que están facendo últimamente, especialmente ese fraccionamento que outro día traían a pleno cos informes dicindo que era competencia de pleno, e agora salen para fora e non se preocupe que mañá aprobo na Xunta de Goberno. Eu pregunto meu, se eran competencia da Xunta de Goberno, pa que nos fixo vivir o espectáculo pleno pasado. Mire, vostede neste tema é indudable que perdeu o norte. Non se ampare ningún informe, ten que ter unha decisión clara. E dígolle máis, sin ningún tipo de acritude. O investimento está feito, son 12 millóns de euros. O persoal está seleccionado, e coincido co Bloque Nacionalista Galego. Hai que darlle unha resposta. Traballen nun escenario de consenso, que son un goberno minoría, que non se entenden nin entre ustedes. Necesitan un amplio consenso para sacar as cousas adiante. E sin acritud, a pesar das barbaridades que escoitamos, que a única trama e o único enemigo que neste momento ten o Partido Socialista é o propio Partido Socialista. Están vostedes disparando e moito me temo que lles vai a caber un tiro nun pé. Xa grave. 3 minutos. Vocero do BNG. Bueno, eu non sei. Tratando de escoitar tanto o que dicía o portavoz do Partido Socialista como agora a señora Elena Candia, eu preguntaríalle aquí ás compañeras que están arriba, aos xornalistas, aos nosos maiores pola provincia se enteraron de algo. Porque a min cóstame seguilos, tanto un como outro. Cóstame seguilos o que é o que están dicindo en eses vericuetos, en comenda de xestión, convenios, non sei que, non sei canto. Costa seguilos, non? Non sei, vos enterastevos de algo do que se dixo aquí hoxe? Alegro, porque eu a mí cóstame bastante, non? Bueno, en fin, dicía a señora Candia que o Grupo Popular non tiña ningún tipo de responsabilidade en todo isto. Home, os integrantes do Grupo Popular que son militantes do Partido Popular. E como militantes do Partido Popular, algo de culpa terán que ver en que a Xunta non faga as residencias, en que a Diputación
acertada ou erradamente, ese é outro debate, no seu día decidira que había que hacer estas residencias porque a Xunta non as fai. Home, algo de responsabilidade creo que teñen, porque se a Xunta fixera o que tiña que facer, non tíamos que discutir nada. E iso enténdese perfectamente. E creo que calquer cidadán da provincia o entende. Se a Xunta cumplira ca súa obrigación, neste momento, concellos e diputación non teríamos que estar falando desto. Porque as residencias terían que ser da Xunta, xestionadas pola Xunta, e non tíamos que estar para nada desviando diñeiro, cartos que os concellos necesitan para cousas moi necesarias nas propias entidades locais, desviando moitísimo diñeiro para estas cuestións. Isto faise porque a Xunta non cumpre ca súa obrigación, que é a de facer as residencias suficientes para que os nosos maiores teñan onde estar. Por exemplo, e tamén hai que dicilo, residencias que non son todas iguales, porque aquí estamos falando de 6 residencias, unha delas, a de Ribadeo, que é para todo tipo de usuarios, señan como señan, pero outras 5 residencias que é para persoas non dependentes, que tamén hai que dicilo, tamén hai que dicilo, que creo que ten a súa importancia, pero bueno, ese é outro debate que temos que dar no seu momento. Resumindo, todo o que se dixo aquí, vanme disculpar, pero eu min costoume entendelos e penso que a maior parte dos nosos veciños e veciñas non se enteraron de nada. Bueno, os xornalistas dirán mañá nas súas crónicas se enteraron de algo, e polo menos a min costoume bastante, non? Bien, que máis me queda... E xa para rematar a última cuestión, e indo xa ao grau do que se trata aquí, eu creo que aquí se cometeron dúas irresponsabilidades. A primeira, por o lado do Partido Popular, do Grupo Popular, de traer isto a este pleno, que dado os informes que hai encima da mesa, gusten ou non gusten e compartámolos ou non. Ese é outro debate que non ten nada que ver co que estou dicindo, non? Eu creo que o mellor podían facer é retirar automáticamente a proposta. E logo, igual que o teño discutido co señor presidente noutras ocasións por outros temas parecidos, eu creo que este debate, dado os informes que hai en riba da mesa, non se tiña que nin ter producido sequera, e moito menos que non se debera votar. De feito, en principio, dende o BNG, vámonos plantear incluso non votar nin unha cousa nin outra, porque nos parece que cando menos perigoso, poñernos a votar unha cuestión que, insisto, non se debera ter traído e moito menos se debera ter tratado. Trouxose, penso que é irresponsable, e tratouse, penso que non sei se irresponsable, pero cando menos non se debera ter feito, co cal, alá cada un cas súas historias, e expliquen ustedes aos veciños o circo, o auténtico circo, que están ustedes a montar, e que, por desgracia, esta vai ser un capítulo máis dos moitos que quedan no ano e 3 meses, que queda de legislatura. 3 minutos o voceiro do Goberno. Moitas gracias, señor presidente. E do acordo que se trae a pleno, falamos pouco. Pois sigamos así. O outro día falaban no pleno do viernes pasado, falaban do asunto deste pleno, e no doxe, pois parece que falan no do viernes pasado, pero alá eles. Eu entendo, o outro día o señor Ferreiro non me escoitou pedir disculpas porque utilizábamos unha terminoloxía moi complexa, estábamos falando dun ámbito pois alonxado do común dos cidadáns e, polo tanto, pois pedía disculpas precisamente por esa dificultade de comprensión. Eu a vostede tampouco o comprendín moi ben o venres, hoxe igual o comprendo un pouco mellor. Non obstante, vou a seguir con esa trama que vostede mencionaba e que eu mencionaba outro día. Ano 2010, Xunta de Galicia, gobernada polo Partido Popular. Resolución da Xunta de Galicia asinada pola Subdirectora Xeral de Autorización e Inspección de Servizos Sociais o 14 de abril de 2011, onde nos di que resolve denegar a inscripción de entidade Sociedade Urbanística Provincial de Lugo no Rexistro Único de Entidades Prestadoras de Servizos Sociais da Consellería de Traballo e Benestar, onde hoxe está inscrita, por non ser titular de centros nin dispoñer de programas específicos de servicios sociais. Eu pregúntome se hoxe Suplusa é titular de centros e se ten programas específicos de servicios sociais. Pregúntome eso. Alude a unhos supostos de feito, que din que a entidade Suplusa ten a consideración de medio propio e instrumental da Deputación Provincial de Lugo
que en data 26 de 10 de 2010 lle encomendou á Sociedade Urbanística Provincial de Lugo a construcción, non fala de nada máis, de determinados centros de servicios sociais. Tamén fala que da documentación presentada se deduce que os centros que se pretenden autorizar son de titularidade da Deputación Provincial de Lugo. Dío a Xunta de Galicia xa no ano 2010. Que os centros que vai a construir Suplusa son da Diputación. Son da Diputación. Sí, señor García, pois parece que 8 anos despois ainda non se enterou ou non entendeu. Son da Diputación. Xa que ao tratarse dunha encomenda, abóndame a explicación de xestión deste órgano non supón a cesión da titularidade nin da competencia nin dos elementos substantivos do seu exercicio. Cando di elementos substantivos, para que todos nos entendan, refírese aos elementos materiais, polo tanto, as construccións que se deriven da encomenda de xestión. Eso diu a Xunta de Galicia no ano 2011. Entendemos a encomenda, pero xa non a entendemos como a Xunta de Galicia. A Xunta de Galicia non só os informes que acompañan a súa proposta deste pleno, que vostede solicitou con outro interés. Bueno, pero tamén, abondando neso, a propia Xunta de Galicia di, oiga, se a construcción lle encomenda a Diputación, pois os bienes son da Diputación. Outra cousa é que os compre, os construa, pero que os entregue. Tendo en conta o anterior, non procede consultado tamén o Rexistro Único de Entidades Prestadoras de Servicios Sociais, a Diputación Provincial de Lugo xa consta inscrita co número que sea desde o 6 do 10 do ano 2000. Que variou? Que variou? Os intereses do Partido Popular. Porque dos requisitos das condicións que alegaba a Xunta de Galicia non mudou ningún só. Non cambiou ningún só. Houve unha inscripción, unha modificación dos estatutos da sociedade, vale, pero as condicións que alegaba a Xunta de Galicia non variou ninguna só, Eu creo que non estou moi desatinado cando falo desa suposta trama, evidentemente, con elementos colocados en diferentes lugares. Que será cuestión de tempo, e lo vendo. Pero vamos a acabar vendo que é o que pasaba. Explíquenlle vostedes, porque nós non o damos explicado. Por que na página web do Rexistro dos RUEPS, do Rexistro Único de Entidades Prestadoras de Servicios Sociais, figuran unhas categorías profesionais que van a prestar o seu traballo en determinadas residencias que lle concederon o PIA a Suplusa, que non son as categorías profesionais que están seleccionadas dende o ano 2015 para traballar en Suplusa. Quizás eso yo poida explicar o Partido Popular ou o BNG, que é o que significa. Agora, falando do acordo de hoxe, ten un informe moi claro que di que aprobar eso é ilegal e, polo tanto, nós vamos a votar en contra. Porque o noso obxectivo con este pleno e cos outros é abrir as residencias da Diputación e dos veciños e dos concellos da provincia de Lugo, non saber cantos votos ten o Partido Socialista, que parece ser que é a súa verdadeira intención. Un minuto para rematar o Partido Popular. Creo que o máis coherente e o máis sensato cando un asume a responsabilidade de ser diputado ou ser alcalde é actuar con coherencia, dicíndolle a verdade á xente e podendo salir e mirándos de frente. Eu creo que as traballadoras que ustedes seleccionaron non poden miralos de frente. Mire, voulle ler tamén o último apartado na cuarta puntualización do secretario da Sociedade Provincial Lucense. Nos supostos como o presente de complexa temática xurídica, na que son sustentables distintos criterios interpretativos e moitas veces contradictorios entre sí, a adopción do pertinente acordo dificilmente pode orixinar responsabilidade algunha por seguir coa aplicación da lóxica xurídica en determinado criterio dos distintos sustentables en dereito.
No seu momento, no ano 10, este grupo votou a favor da construción e a xestión das residencias en Trabada, Río Torto, logo cos negocios oscuros que puxo en marcha o Bloque Nacionalista Galego borraron do mapa, Meira, Guitiriz, Castro Verde, Rivas de Sil, Pol, Sabiñao, Pedrafita e Navia. Votamos a favor da construción e xestión. Probablemente daquela tuvo que lideralo a Deputación Provincial e daqueles polvos veñen estes lodos, pero daquela Servicios Sociais levaba o Bloque Nacionalista Galego e Besteiro quixo liderar isto dende Suplusa. O Partido Popular apoiouno daquela e defenderémolo agora. A eficacia do acto, que quede claro na nosa explicación, e o único que cambiou, estimado Álvaro, foi os enfrentamentos que nos teñen xa moi cansos, porque nun primer momento resultou hasta un pouco divertido, non o vamos a ocultar, hasta nos permiteu liderar esta institución uns meses. Pero agora, créame que estamos absolutamente asqueados de que vostede non teña un criterio, de que intente cambiar as cousas pola porta de atrás, de que donde dixen digo Diego cunha facilidade pasmosa e, dende logo, con este grupo non vai a contar. Van polo mal camiño. Están vostedes en minoría e nos poden encontrar perfectamente un aliado. Esta mañá, se tanto lle preocupa a legalidade, esta mañá faigase mirar se vostede está na Xunta de Goberno o que acaban de aprobar. E deixen de utilizar con arroutadas esta institución que o único que está facendo é provocar un daño irreparable en donde todos salimos perxudicados. E eu tamén pido disculpas. Lamento, dende logo, que o Bloque Nacionalista Galego nos apoie. É verdad que Ferreiro ahora está nos acostumbrando a unhas novas formas de deixarse ver. A veces ven, vota a favor, vota en contra, abstense, a veces non ven, e ahora parece que ven e que se vai marchar. Pero isto é ser coherente. No ano 2010 defendimos esta proposta e agora, con moitas dificultades, tamén a vamos a seguir defendendo. Non por vostede, obviamente, non porque o Partido Popular teña ningunha trama, tivemos que defender a modificación estatutaria nos tribunales e defendeuna quen lle fala, senón porque creo que se o Goberno actúa con semellante irresponsabilidade, alguén polo menos ten que intentar que isto sexa coherente, que a dificultade de explicar un tema xurídico tan complexo. Xa lle expliquei en 3 ocasións, non sei se me quixo entender, que incluíamos no punto 3 a recomendación do secretario do procedimento do artículo 7 e 86 da Lei de Bases, que non sei se é que non lle interesa, nin así vota igualmente, pero en todo caso creo que debe de ter unha copia e botarlle un vistazo antes de votar en contra. Básicamente, porque vostede non está votando en contra dunha proposta do Partido Popular. Vostede está votando en contra de si mismo. Bueno, debatido a... Gracias, señor presidente. Cabenia. Quería pedirle a palabra tanto para contestar as alusións que aquí se fixeron como para explicar o voto. Non lle vou a dar a palabra porque vostede forma parte dun grupo que xa o portavoz explicou bastante e eu creo que non houve ninguna alusión referida á súa persona, polo tanto non ten a palabra. Home, como presidente de Suplusa eu creo que se fixeron afirmacións aquí que non son correctas, creo que yo repetí, hai que puntualizar. Creo que xa yo comentei bastante claro e alto que non ten a palabra. Debatido o tema, pasamos á votación. Votos a favor do acordo? Abstencións? Votos en contra? Queda aprobado o acordo. Non votarán. Os do BNG non van votar? Abstéñense de votar? Isto como se chama? É unha nova fórmula de non estar ou... Isto non existe, non? Se están aí, ou se van. Ou se van ou teñen que votar. Son abstención. Abstención. Logo abstención. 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 Entendemos abstención como abstención isto? De verdade, eu nunca vi unha cousa así, A mí non me parece nada. Ou si van ou absteñan. A ver, repetimos a votación se queren marchar. Repetimos a votación e si... Pero vamos a ver, un momento, unha cuestión de orden co regulamento na mau, que nos diga o señor secretario o que procede. O reglamento din claro que as manifestacións do voto son
A favor, en contra ou abstención. Non cabe outra. Os señores diputados están obrigados a manifestar o seu voto en uno dos tres sentidos, salvo que se ausenten da SA, en cuyo caso o reglamento supone ou entende que a salida da sala é como abstención. Van a abandonar a sala, non a abandonan. Repetimos a votación. Pero vanse ou non se van? Hai que repetir a votación, estando aquí. Van votar logo? Bien. Votos a favor da proposta? Abstencións? Está ben, é divertido isto. Votos en contra? Queda aprobado o acordo.